É unha etapa de continuidade do compromiso cun proxecto Un proxecto que lidera Alberto Núñez Feijó en Galicia Carlos Negreira na Coruña Eu agora en Santiago É un compromiso non somente con persoas Con persoas concretas da dirección do partido Sino co todos os militantes Pero o que é máis importante Este é un compromiso de Agustín Hernández coa cidade de Santiago Eu tentarei eh pois eh, nesa normalidade que os cidadáns eh, poidan percibir que o concello funciona, lóxicamente tamén eh, tentarei eh, buscar puntos de encontro cos funcionarios do concello, creo que en definitiva o alcalde, os concelleiros son os máximos responsables dun equipo humano, por tanto tentarei eh pois buscar eses puntos de acordo que retor retorne a normalidade o concello contar cos empregados públicos do concello, creo que son unha peza clave como son os empregados públicos da Xunta, eh no caso da Xunta de Galicia, eu sempre tiven claro que no caso da miña consellería o conselleiro, a parte dun cargo político, é o máximo responsable dun equipo humano, tentarei facer o mesmo no concello e, polo tanto, traballar, traballar, traballar e continuar cos proxectos con independencia, que é certo, que existen cuestións en Santiago que é necesario impulsar, como o plan especial do casco histórico, como pechar o convenio para a nova eh, depuradora, como tamén pechar eh, e iniciar a ampliación da AP9, como o túnel de Conso que xa está xudicado, está en fase de, eh, cum, de cumprir os eh, derradeiros trámites da mesa de contratación para que o Ministerio poida xudicar esa actuación. Por lo tanto, Santiago é unha cidade que está en marcha, eh, a miña obriga é eh, eh, que esa marcha non soamente non eh, pois, eh, diminúa na súa velocidade, sino que incremente a súa velocidade. Bueno, creo que o lóxico é, eh, en primeiro lugar, que pois, eh, se produza o cambio eh, na alcaldía. A partir disso, un equipo único, porque non soamente a, as persoas eh, pois, designadas polo Partido Popular, os que estábamos na lista e aínda non eh, tiñamos a ata de, de concejal, e, por uh -huh. suposto, os que están eh, xa no goberno, as, as catro persoas que están no goberno, por suposto, Ángel Currás, que está liderando a transición, a quien lle agradezo o esforzo e o compromiso coa cidade, pois constituiremos un único equipo, un equipo cohesionado, creo que O que demanda a cidade precisamente é iso eh, E, polo tanto, a partires do minuto un Que eu teña a honra e o privilexio de ser alcalde da capital de Galicia O que fareis será falar co equipo Buscar as eh, millores persoas para cada unha das áreas eh, Ordenar na, na medida en que pois, requira alguna modificación Ainda non o sei a organización do Concello esa organización e a partir disso, lóxicamente, asignar áreas e eh, comenzar o traballo intenso e o traballo no que non imos perder ni un só so minuto. Pois o presidente considerou que era o aceitado, para min é eh, un honor, eh, un privilexio, son veciño de Santiago, creo na miña cidade, creo en un proxecto político donde me atopo e, polo tanto, pois, eh, o único interese que teño agora é, eh, insisto, que o Concello retome a normalidade. Creo que o, o que desexan todos os composteláns, tamén creo que é o que desexan todos os galegos, e, polo tanto, o único que teño diante é un reto, eh, eh, espero únicamente estar á altura porque sinceramente eso é a maior preocupación que eu teño nestes intres. Gusta xa voste de correr, camiñar e de feito pasea moito as rúas de, de Compostela. Que lle din os veciños xa? Bueno, a verdade é que pois, nestes primeiros días teño pois eh comprobado que é moitísimo máis coñecido o alcalde que calquera dos dos, dos conselleiros do goberno, é certo que eu tiña pois eh moi, feitos moitísimos paseos pola cidade, de feito teño pois dende fai anos eh a costume de subir a pé o traballo e voltar a miña casa cando podo tamén a pé eh, procuro percorrer as as rúas, e tamén o rural pois tanto andando como pois eh, nas carreiras que adoito facer pola, pola mañá uh -huh. e polo tanto sí que é certo que dende dende fai unha semana e un día exactamente, a verdade é que hai moita xente que chamame alcalde, eh, eu traslado que aínda non son alcalde, uh -huh. o alcalde será cando os concelleiros decidan votar a Agustín Hernández, pero en todo caso sí que é curioso pois que a xente xa eh, pois, eh, identifica a miña figura coa figura do alcalde.